É a terceira fase dun proxecto de longo percorrido que agora chega á súa fin. A construción dunha senda para peóns e ciclistas entre Major e Portonovo está hoxe un chisco máis preto. Nesta xornada publicouse a licitación dese proxecto. A Conselleira de Infraestructuras encargouse esta mañá de presentar os detalles da actuación ao alcalde da localidade. Etel Vázquez asegurou que este é un proxecto prioritario para a Xunta. Estamos a falar dunha nova senda que son 5 kilómetros dun novo itinerario con intervencións ademais complementarias ao que supón executar unha única senda, porque melloraremos as interseccións para facilitar o acceso ás praias, pois con carrís con cambios de sentido, con novas glorietas, habilitando pois esos cambios de sentido. Esta é a terceira fase dun proxecto no que xa se crearon dúas sendas semellantes, permitindo a unión dun total de 11 km de percorrido entre Portonovo e a Lanzada. Un proxecto coherente que parte dunha concepción única que se trataba de formular un itinerario único continuo pola marxe esquerda da estrada, é dicir, polo lado do mar, cunha sección mínima de 3 metros de ancho e que ademais na marxe dereita da estrada, naquelas zonas máis urbanizadas, pois tamén tivera beirarrúas de modo que se completara, digamos, a accesibilidade da estrada. Segundo apuntan dende a Xunta, o proxecto está pensado con criterios de sostibilidade, procurando tamén a integración da paisaxe, uns criterios que gustan ao alcalde de Sanxenxo porque permiten tamén ofrecer aos turistas unha mellor imaxe da localidade. O que lle digo á conselleira, creo que estaremos todos de acordo que cada vez que a Xunta de Galicia invirte €1 en Sanxenxo, non o fai solamente para os veciños que vivimos en Sanxenxo, senón que o fai para moitísimos máis galegos e para moitísimos máis españoles. Por lo tanto, conselleira, eu quero agradecer moitísimo o que estás a facer e nós temos que seguir traballando e defendendo, como non pode ser de outra maneira, os intereses xerales de Sanxenxo. As obras teñen un prazo de execución de 12 meses, polo que se calcula que estarán rematadas antes do verán de 2020.